E partindo da idea esta da miña hipótese de narcisismo cultural, comportamentos narcisistas en persoas que non son psicópatas, que teñen unha estructura psicolóxica e afectiva san, que debería ser san. Pero que ao adaptarse á sociedade con comportamentos que son narcisistas, estas persoas sufren, porque a súa estructura non está preparada, nin lle é natural soportar as consecuencias de como actúan. Isto eu xa o conecto tamén coa idea que inventei eu así, que o dixen eu así, que é a ferida existencial. Esa falta de sentido existencial que dá, pois, nesa insatisfacción que vemos. Falamos moito esta idea do individualismo e ese problema existencial como algo tamén individual. E que tamén teremos que sacar aí a dicir, eu individualmente podo estar ferida nese punto existencial, sí? Mas é un fenómeno afectivo da sociedade. Porque a persoa que está actuando casi como unha psicópata, mas non está preparada para cargar co que iso supón aí fora, pois non atopa ese sentido existencial, non lle atopa un sentido á súa vida, á súa existencia. Esta idea de sociedade líquida, dos vínculos, todo é sustituíble, intercambiable, ti a túa existencia ao final, que a contas? Polo número de persoas que chegaches a usar para sobrevivir afectivamente? Polo número de persoas que perdeches? Persoas significativas que perdeches por non saber sostelas, porque estás funcionando como un autómata, seguindo un guión que é totalmente individualista, que xoga contra ti como a ser humano. E que ao final é ese capitalismo emocional, porque é unha mente capitalista a de estrenar máis, intercambiar, isto xa non me val, cambio, non? Ese capitalismo dos afectos tamén. Pois claro que tes un problema de cal é, ti sigues un guión, e cando miras atrás, a ti seguir o guión douche para unha película